Apocalipse. Deus non só morrera, senón que xa podrecera había tempo o corpo solemne daquele xigante, e o fedor da descomposición xa se fora esvaecendo no ar ata ser esquecido. Todo era esquecemento e a xente fervía en ruído, unha febre imparável de actividade, viaxes, comunicacións, a xente tan apretada uns contra os outros que era xa imposível ver cousa. O ruído foise retroalimentando e aumentou até que xa tampouco se oía cousa. E cando xa ninguén vía e xa ninguén oía, empezou a erguerse un murmurio que viña de abaixo. Sentiuse primeiro polos pés, e a xente foi ficando calada, atenta, e o murmurio era tan forte que todo ficou en silencio para oír aquel mar de dentro que todo abranguía. E aquel son medrou, e dentro del fóronse distinguindo logo músicas que se oían arriba, e era que o mundo falaba. E a xente tivo medo de tocarse, de tocar pedra ou cousa ningunha, porque todo estaba vivo, e todo era salvaxe, e todo era certo, e estaba no seu centro, naquel mundo terrível e inocente no que nada estaba mal.